Rosa, Margarida, Violeta, Hortensia. Non son flores, son vítimas. Fala, denuncia, actúa. 25 de novembro, Día Internacional para a Eliminación da Violencia de Xénero. Fondo Social Europeo, Xunta de Galicia. Pois ese anuncio forma parte da campaña da Xunta polo Día Internacional da loita contra a violencia de xénero deste ano. Unha campaña destinada moi especialmente a sensibilizar sobre a importancia de denunciar, de que toda a sociedade se implique na necesidade de visibilizar este drama familiar e doméstico moitas veces. Susana López Abella é Secretaria Xeral de Igualdade. Moi bons días. Hola, moi bons días. Aí está a clave, non? En que se fagan públicos, en sacar da intimidade do fogar onde é tan difícil de detectar casos como estes, e que non só a vítima denuncie, senón o seu contorno. É fundamental e en ese sentido queremos encamiñar e ese objetivo da campaña deste ano polo Día Internacional da Violencia de Xénero, que é precisamente hoxe. Se trata de concienciar e de corresponsabilizar a todo o entorno familiar, de veciños, amigos, para que denuncien, que falen, para que poda actuar despois os corpos e forzas de seguridade do Estado, a Administración Autonómica, e se poñan en marcha todos os resortes e mecanismos necesarios para protexer a víctima de violencia de xénero. De feito, hai un dato que aclara bastante ben esta situación. Das 5.270 denuncias que se puxeron o ano pasado aquí en Galicia, só o 8% desas denuncias a presentou directamente a persoa afectada. Efectivamente, por eso é tan necesario incidir a través destas campañas e en colaboración cos medios de comunicación en que é necesario que as persoas que están no entorno de unha víctima que moitas veces pois non ten aparentemente e físicamente pois esas señais, pero sí psicolóxicamente e se detecta por parte da familia. É necesario que exista esa denuncia, que se visibilice ese problema para poder actuar e axudar a víctima, pero tamén o seu entorno. Falando diso, que pistas, a que indicios debemos estar especialmente atentos, xa que non só se externaliza cunha lavazada no ollo, con un moratón visible? A que temos que estar atentos? Temos que estar atentos, entre outras cousas, a propia relación, a como se desenrola, a faltas de respecto, a señais de depresión por parte da persoa, da muller que está sufrindo en silencio en moitas ocasións e que non se atreve a dar ese paso. Son moitas as señais, as intuicións que nos fan pensar que esa persoa, que esa muller está sufrindo e temos que animala a que denuncie. Algún dos argumentos, por decir así, das mulleres cando non denuncian son os menores. Din que siguen coa parella polo que lle pode pasar aos nenos. Quizáis debería ser a reflexión contraria. Precisamente polos nenos habería que denunciar. Usted acaba de dar a clave, iso é importantísimo. Os menores son víctimas tamén directas e indirectas dun entorno de violencia de xénero. E esa é unha cuestión que preocupa muitísimo a Secretaría Xeral de Igualdade e a Xunta de Galicia. Por iso temos programas tamén dedicados e focalizados nos menores que viven nun entorno de violencia de xénero. Dese conta de que esos menores están sufrindo e en moitas ocasións tamén viven como algo normalizado unha situación de violencia. O día de mañá, se non se actúa, se non se traballa con esos menores, se non se lles axuda, se non se lles protexe, pois corremos o risco de que tamén eles proxecten ese rol que viviron cas súas parellas. Por iso é importante mecanismos de actuación para protexer os menores e tamén un chamamento ás mulleres que teñen fillos para que pensen que non só elas sufren, que é terrible, é unha lacra tremenda, sino tamén as persoas que están no seu entorno. Son moitos os que sufren, pais, os fillos, todo o entorno. A loita contra a violencia de xénero, hoxe, 25 de novembro, é o día para loitar contra esta lacra. O certo é que se asenta en dous grandes pilares. Por unha parte, o que estamos dicindo, denunciar, facer visible a escuridade na que se viven os malos tratos moitas veces, e pola outra, a educación. Porque que resulta que seguen aparecendo casos entre xente nova, non podemos dicir que isto é causa doutra xeración, que é causa dos vellos machistas antes da democracia. Non, segue reproducíndose eses comportamentos entre os máis novos. Efectivamente, fai unhos anos, eu fui parte da Comisión de Igualdade no Parlamento de Galicia, traballábamos nunha ponencia concretamente sobre a educación dos nenos e nenas ata a adolescencia
e a través de diversos expertos que daban información, detalles e datos, chegábamos á conclusión a que vostede facía referencia. Todavía se están dando ese tipo de estereotipos e de roles nos máis novos. E, ademais, as cifras indican que son moitas as mulleres víctimas de violencia que son novas. Cando pensamos que é algo que está máis focalizado nas idades máis maduras, nos encontramos que, efectivamente, nas edades adolescentes nas novas xeracións se está a producir este fenómeno. Eu estes días asistía no Instituto de Ames, precisamente, a unha charla por parte de un guardia custodio da Guardia Civil que explicaba aos nenos e nenas, aos adolescentes, como non estaban exentos de sufrir violencia de xénero, e lles explicaban como se podía actuar ante estes casos. Non só a violencia, sino os micromachismos que se cadra moitas mozas non se dan conta de que están padecendo. Hai unha enquisa que acaba de ser publicada, son 4 cifras para ilustralo, e que o 80% dos mozos de entre 14 e 18 anos pensan que nunha relación de parella a moza debe complacer o mozo e ele está para protexela. E máis da metade, no 60%, din que os ciúmes son normais e ata son recomendables nunha relación de amor. Tamén pensan que a maioría que as mozas se realizan por amor, é dicir, cando teñen parella están realizadas como persoas. Os datos son realmente alarmantes. Isto tamén é violencia. Efectivamente. E por iso queremos traballar no ámbito da educación e da coeducación. Vai a ser un dos obxectivos do ano 2012, non? Centrarnos tamén nos máis novos, nos adolescentes, no ámbito universitario, en colaboración, por suposto, ca Consellería de Traballo e a Consellería tamén de Educación. O carácter transversal que teñen as políticas de igualdade e as políticas en contra da violencia de xénero nos obliga a traballar todos os departamentos da Xunta de Galicia. E esa é unha dos obxectivos que debemos marcarnos de cara ao 2012 para tratar de paliar en algunha medida este fenómeno. Será un traballo lento, pero queremos ir dando os pasos necesarios para que pouco a pouco podamos erradicar esta lacra social. Unha última pregunta, moi brevemente, en 30 segundos, se pode. Non é un problema especificamente aquí de España, acontece en prácticamente todos os estados. Pensa vostedes que as administracións, os estados, chegaron tarde a esta cuestión? Era algo que parecía normal. Estaba invisibilizado, era un problema invisibilizado, e a partir da conferencia de Beijing no ano 1996 foi cando se empezou a dar aparecer nas axendas políticas no ámbito internacional e da Unión Europea. E son moitos os recursos dos fondos sociales europeos que se dedican á igualdade de oportunidades. Se avanzou no ámbito legislativo, tanto no entorno europeo como en España e como tamén na nosa comunidade autónoma. Se puxeron medidas en marcha, pero falta poñer moitos máis recursos humanos e materiales para seguir loitando. Non podemos baixar a guardia e temos que seguir falando de que é necesario que exista a concienciación por parte de toda a sociedade de que contra a violencia de xénero só cabe a tolerancia cero. Susana López Abella, Secretaria Xeral de Igualdade, moitas grazas por vir nun día tan sinalado como este. Dende logo, moitísima sorte nesta loita, que temos que resultar vencedores, finalmente. Gracias, é un traballo de todos. Moi bons días.